Bueno, imos ver como facer unha factura rectificativa en Factusol. Tedes un documento na plataforma coa normativa e unha breve explicación do que debe ser unha factura rectificativa, do que é unha factura rectificativa e en que casos hai que emitila e como hai que emitila. Nos vamos a ver como facela en Factusol na situación dunha devolución de mercancías por parte dun cliente. Bueno, estaría aquí neses apuntes que vos comento, dicen os exemplos nos que se debería emitir unha factura rectificativa. Unha delas é efectivamente aquí está, devolución de mercancías, envases ou embalaxes, vale? Nunha situación de devolución de mercancías temos que facer unha factura rectificativa. Como facela en Factusol? Bueno, pues, vamos a facer un exemplo. Primeiro vou emitir unha factura, ou facer un albarán. Vamos a facer un albarán. Estamos vendendo mercancía a un cliente. Veis, sí, aí está. Bueno, estamos enviando mercancía a un cliente, xunto con mercancía enviamos o albarán e tamén deberemos enviar a factura. Bueno, estou tendo algún problema porque vai moi despaciño o programa. Bueno, xa está. Ahora, vou crear o albarán. Bueno. Con fecha, bueno, a que sea. Vamos a poñer 15 de febreiro 26. Cliente, o que sea. Artículo. Voy a buscar. Intro. Coller. Pois este. Crema New Nature. Aplicar servicio. Vamos a poñer 100 unidades. Vale, bom, vou poñer outro artículo a maiores tamén. Intro. Teño unha nova línea. Doulle a buscar. Sei que empeza por cor o código. Así só me aparecen estes e ora esta outra crema. Venga. 50 unidades. No. Esta é a mercancía que lle enviamos. Así que damos a guardar e cerrar. Inmediatamente faríamos a factura. Vou facer a factura. Dou aquí a emitir factura. O 28 de febreiro. Bueno. Enviamos a factura ao cliente e o cliente uns días despois, polo motivo que sea, nos devolve parte desa mercancía. Vamos a ver unha vista previa da facturiña que lle enviamos ao cliente. Anda isto a velocidade do rayo. Bueno, temos aquí, enviamos crema New Nature e crema Marsis, 100 unidades dunha e 50 de outra. Vamos a supoñer que nos devolve toda a crema Marsis. Vale, porque está en mal estado. Vale, porque ya enviamos caducada, polo que sea. Venga, nos van a devolver as 50 unidades da crema Marsis. Bueno, pues nada. Entendemos que esa mercancía pues non la devolven o 5 de marzo. Ben, entón, o que temos que facer é o seguinte: situarnos na factura esta que acabamos de emitir, está aquí en facturas, esta factura, situámonos nesa factura, vimos aquí a nueva, desplegamos e poñemos crear abono en el fichero de facturas emitidas. Nos vai a aparecer todos os datos da factura que queremos rectificar e todos con signo negativo, como si nos devolvesen
as 100 unidades da crema New Nature e as 50 da crema Marsis. Como esta non me devolven, eu na miña factura rectificativa vou deixar só aquilo que me devolven. Se non me devolvesen todas as 50, pois eu marcaría aí 25, por exemplo. Devolven unos 25. Neste caso, non me devolven a crema New Nature esta. Pois doulle a eliminar esa línea, sí, e así só me quedan o que me están devolvendo, 50 unidades da crema Marsis. Bueno, a ver, vamos a... Cambio. Devuélvenme 25. Bueno, pues en vez das 50, vamos a poñer aí 25. Así de fácil. En negativo, vale? Temos unha factura en negativo, que rectifica a anterior factura. Ben, agora, hai dúas cousas máis que facer. A primeira, a numeración da factura. Sabedes que as facturas hai que numeralas correlativamente. Iso significa que despois da factura 1 ven a factura 2, despois a 3, a 4, a 5. Ben, as facturas rectificativas non van na numeración das facturas normais. O sea, levan unha facturación propia, unha numeración propia. Esta factura rectificativa sería a primeira factura rectificativa que fago, polo tanto, tería o número 1. É a factura rectificativa número 1. Como sustancio isto? Bueno, aquí, na numeración da factura, os números nunca os metemos nós, das facturas. Isto que nos aparece aquí é a serie das facturas. Pode haber series diferentes de facturación. Hasta en Factusol nos permite 9 series diferentes de facturación. Pensade que temos varias tendas, a mesma empresa ten varias tendas, pode crear series diferentes, unha para cada tenda. Bueno, entón, a factura rectificativa ten que ter unha serie diferente, pois escollo a serie 9. A serie normal, a que aparece por defecto, é a serie 1, e aí é onde vou metendo todas as miñas facturas normais. Esta é unha factura rectificativa, poñolle 9. Serie 9. Xa o cacharro me vai a poñer que esta é a primeira factura da serie 9. E hai unha segunda cousa que teñen que ter as facturas rectificativas. Entón, vou na meter aquí a continuación, nunha nova línea, doulle aquí van máis para que me aparezca unha nova línea, e aquí teño que facer referencia á factura rectificada. A factura rectificada foi a que fixen antes, que neste caso era a primeira factura que facía. Vaya por Dios, na primeira factura que fago xa me devolven, non? Bueno, pois teño que facer referencia e digo rectificación da factura número 1 de, non me acordo, me poño de 15 de febreiro. Vale, estou facendo referencia á factura que rectifico. Esta é unha factura rectificativa que rectifica a factura 1 emitido o 15 de febreiro de 2026 por devolución de mercancía. Ben, xa está. Con isto xa cumpre todos os requisitos que debe cumprir unha factura rectificativa, que son os mesmos que unha factura normal, os mesmiños, máis estas dúas situacións, unha serie diferente e facer mención á factura rectificada. Bueno, o único que teño que facer é guardar e cerrar, e agora teño aquí a factura rectificativa, a serie 9, esta é a primeira factura rectificativa, desaparece aí con signo negativo. Terei que devolverlle 363 euros ao meu cliente. Bueno, quedaría contabilizar. A ver, vou contabilizar a primeira, a ver. Esta factura ben, esta é a factura de ventas normal, non? Entón serían clientes, a ventas e a IVA. Vamos alá. Abro aquí un ficheirinho de Excel. Pois poño a fecha era o 15 de febreiro. 15 do 2 do 26.
A subconta, isto era unha venta, así que vou meter un cliente, o que teña por aquí. A Anabel non era Anabel, era... non me acordo que era, da igual. No debe, importe total da factura, 2.420. IVA repercutido. Vale, pois o IVA que teño na factura, 420. A 700. Bueno, pon aí venta camisetas bebé, en realidade eran ventas de cremas, vale, da igual. Pois 2.000 euros, que é a base imponible. Este é o asiento de vendas inicial, vale? Despois o cliente me pode pagar e entón faría clientes a bancos polo cobro. Ben, 15 días despois ou 20 días despois resulta que nos devolven a mercancía. Vale? Teño que contabilizar a devolución de mercancía. 708, devolución de ventas. Que importe vai na devolución de ventas? Pois a base impoñible da factura rectificativa. Deixadme. Vamos a pechar isto. Bueno, a ver, aquí xa podo ver en totales, sin sacar a factura, xa podo ver todos os datos. Aquí en totales. Vale. A base impoñible son menos 300 euros, o IVA son 63, o importe total 363. Vale, pois entón, a base impoñible é o que va a 708, no debe, eran 300. A 477 vai tamén no debe, por 63, e a 430 o importe total da factura no haber 363. E así estaría. Isto está contabilizadillo, registrado en Factusol e contabilizado unha devolución de ventas. Vale.